Ya comprobamos que a pesar dos atrasos e das complicacións, non hai leira que se lle resista rosa ao equipo do Galicia Bonita. Esta obra é que de verdad empezou fatal, desde o primeiro día. Xa me caiu a min aquela historia que había lido Oscar. A semana pasada conseguiron a mañala desfeita que tiña armada do sitio en Boimorto, pero canto lle custou a obra? Non quedome sen diñeiro, pero é que non teño carro. Bueno, sí, sí. Imaginas canto puido valer a retirada das pranchas dos dous pendellos, que ademais tiñan amianto? Aí ese balcón, máis que atrás, aí non tan, máis que a ratos, aí a vispas non había. Ou canto puido custar revestir e pintar o leñeiro? Yo no sabe cortar. Bueno, o que faltaba. Bueno, o que nos faltaba, por encima. Se queres coñecer máis prezos, informacións e curiosidades do Galicia Bonita, dá unha volta por crtvga.gal. Ti non descansas. Pode parar. Suma Torreto do Galicia Bonita.